Desde as 0 horas do sábado, a centola está oficialmente en veda nas provincias da Coruña e Pontevedra e non poderá pescarse nin comercializarse ata o 13 de novembro. Esta campaña da centola deixa en Galicia cifras récord nas lonxas no tocante aos ingresos, superando os 3,54 millóns de euros, o mellor dato dos últimos 16 anos na comunidade. Uns prezos elevados que compensaron unha baixada nas descargas. As 246 toneladas de produto supoñen un 21% menos que hai un ano. E se falamos de cifras, no caso da centola, temos que falar do Grove. No Peirao Meco principal da provincia, a centola marcou un prezo máximo de 45,5 euros o kilo. Neste porto ingresaron desde que comezou a campaña o pasado novembro 736.000 euros pola venda de 39 toneladas de crustáceo, repetindo unha vez máis como o punto de venda máis importante de Galicia xunto co Porto da Coruña, que chegou a 759.000 euros tras despachar 75 toneladas. Tamén cabe destacar as cifras do Porto de Ribeira. Os 490.000 euros que deron de sí as 35 toneladas capturadas. O Cambados, que pecha a lista das 5 principais lonxas, chegando aos 329.000 euros coas súas 17 toneladas. Estes son datos dunha campaña que remata. A partir das 0 horas do luns 13 de novembro volverá o marcador a cero e a centola volverá a verse nas nosas lonxas.